Solo vengo, que digo que aparezcas o miércoles con algo en la cabeza. ¿Qué te parece, compañero? Venga. Chicos, ¿dónde estaba o meco? Esperad, a ver se o encontro. Fixadevos ver. Pero vos vedes un señor no patio e non facedes caso. Hola. Hola. Este señor... Hola, amigo. Este señor... ¿Dónde estaba? Move ao patio. No, pero o patio non, que ahora tens que centro da clase, pero aí hai xente xogando. Cando estaba cenando, vino na escuela. Pero o meco a escola pola noite? Pero este home que fai pola noite na escola? No, é pelo día que está alumbrando. Isto é o día que está alumbrando e estades vos aí no patio. É que este ano, se non... Oxe, non é que disfrazada. No, eu disfrazada, aquí me ves tan fea, pero bueno. Mira unha cousa, que dixo o meco que había que traer mañá? Unha cousa na cabeza. Pero algo pintado, algo, no? Pescozo. E algo na cabeza. Pois recordade aos papás e as mamás, porque despois se olvidan. Vale?